Bueno, boas tardes, benvidos e benvidas. Desculpa o retraso, pero temos un problema técnico. Vamos a utilizar como grabación a grabación de vídeo do ordenador. Damos inicio ao pleno ordinario de maio e o primeiro punto do día é a aprobación de actas do 24 de novembro de 2016 e o 27 de abril de 2017. A minha atención a proposta do portavoz Domenega de intentar aprobar a última acta, pois vamos a ver si en poucos meses estamos ao día, pero vamos a tratar de traer a acta do último pleno. Algún comentario sobre as actas? Se dan conta e listo. Proposta, o segundo punto é unha proposta de alcaldía relativa a Rua Merced. Ten a palabra a Concelleira de Cultura.
Boas tardes. Un grupo de veciños e veciñas que residen actualmente na rúa número 1 da Angustia pois solicitaron diante desta alcaldía o cambio de nome da rúa propoñendo chamarlle a ese tramo a Mercede. Este topónimo é o topónimo tradicional desa zona e bueno, pois afectaría solo as casas ubicadas neste tramo de rúa, non a toda a rúa, e solo cambiarían os números de 6 vivendas. Entón, esta alcaldía propón ao pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aceptar a proposta dos veciños e que as vivendas citas na actualidade na rúa 1 Angustia cos números 106, 108, 110, 112, 14, 16 e 18 pasen a ser incluídas na rúa Mercede cos números 2, 4, 6, 8, 10, 12 e 14. E dar traslado de acordo ás persoas interesadas á Oficina de Correos ou ao Departamento do Padrón Municipal de Habitantes para a súa inclusión no Instituto Nacional de Estadística en o Rexistro da Propiedade. Moitas gracias, ten a palabra o Concello Socialista. Boas noites a todos e todas. Eu xa anunciei o voto favorable, se os veciños o solicitan e non hai ningún inconveniente, pois tampouco nós non temos nada para soltar. Moitas gracias por venir. Sí, ben, boa noite. Efectivamente, desde logo o BNG que defende sempre a conservación ou incluso a recuperación dos topónimos tradicionais dos lugares, como así o manifesta, por exemplo, actualmente na conmemoración do Día das Letras Galegas, algo que é moi necesario neste Concello para non perder esa toponimia tradicional. Sendo unha demanda dos veciños, desde logo que a nós nos parece que debe ser atendida, primeiro porque é recuperación da toponimia tradicional, sustituindo ese nome tan feo como é Rúa 1, e segundo porque é unha demanda dos veciños. De todas maneiras, nos parece que habería que acotar de onde a onde vai esa rúa, non? Porque neste momento hai esas vivendas xa numeradas, pero no futuro que se construan novas vivendas, onde remata a rúa número 1 da Angustia e comeza a rúa número 1 da Ribeiriña? Quero dicir, onde comeza a rúa da Mercede e onde remata a rúa da Mercede? Sí. Ben, eso nos parece que habería que precisarlo, porque senón quedase unha indeterminación, bueno, que non ten moito sentido. E por outro lado, da mesma maneira que se atende esta demanda dos veciños, nos quixéramos recordar neste pleno que no pleno do 29 de outubro do 2015 aprobouse por unanimidade unha moción presentada polo BNG a respecto de determinadas actuacións na Rúa 2 Ribeiriña e entre os acordos que se aprobaron naquela moción iba como quinto acordo, se non recordo mal, o de cambiar o nome da rúa polo tradicional e histórico nome de Camiño Real. Entón, entendemos que xa que se inician os trámites para cambiar o nome a esta rúa e poñerlle o nome de Rúa da Mercede, pois debería facerse o mesmo con esta outra que foi un acordo por unanimidade do pleno do 2015 e que está sin executar. E por iso propoñemos ao pleno unha emenda a ese texto para recoller, para que se inclúa dentro desta actuación de modificar o nome da Rúa 1 Angustia, un segundo punto, engadir un segundo acordo que diga: segundo, executar o quinto acordo contido na moción do BNG aprobada por unanimidade no pleno 29 de outubro de 2015 que proponía cambiar o nome da Rúa 2 Ribeiriña polo nome tradicional histórico de Camiño Real e, polo tanto, o que aquí nesta moción no segundo punto pasaría a ser o terceiro e diría dar traslados destes acordos ás persoas interesadas a Oficina de Correos do Departamento do Padrón Municipal de Habitantes para a súa inclusión no Instituto Nacional de Estadística ao Rexistro da Propiedade de todos aqueles organismos que cumpran para facer efectivo o cambio de nome de ambas as rúas. Polo Partido Popular. Ben, boas noites. Estamos de acordo en que se os veciños reclaman ten en quedanza de cambiar o nome da rúa, nos non somos quen para ponernos ao mesmo.
chamamos a atención sobre todo eso de limitación xeográfica da mesma rúa, porque vamos a encontrar que unha marxen dereita vai ser a Rúa Mercede, a marxen esquerda indo dirección ao Boiro vai seguir sendo Rúa Angustia, porque os problemas que pode ter consecuencia, pero en principio nos vamos a votar a favor do cambio da denominación da rúa. Bueno. Ben, os límites serían entre o inicio no actual número 106, que é a primeira vivenda que estaría nese núcleo, e se prolongaría ata os límites do núcleo da Ribeiriña. Nas parcelas que quedan enfrente na outra beira da carretera non existen na actualidade edificacións, o que non quere decir que no futuro non as poda haber, pero pasarían a ter a numeración de números impares que lle pertenece, non? O límite, pois, está xusto onde empezan ese grupo de vivendas, non? E a rúa número 1 Angustia chegaría ata aí. Eu teño aquí un pequeno plano, se o queredes mirar, pois volo paso. Bueno, en canto a proposta de emenda, nos o que tiñamos pensado era que así como os veciños da Mercede ou, da Rúa da Angustia, pois foron os que solicitaron o cambio de nome da rúa, non ocorre igual con esta zona da Ribeiriña que se quere cambiar polo nome de Camiño Real. Parece ser que hai diversidade de opinións e que non hai un acordo entre veciños. Entón, non sei, nos opinamos que o mellor sería conveniente solicitar información e que os propios veciños sean os que decidan a conveniencia de cambialo por unha maioría, non? E actualmente non temos constancia de isto. O Partido Socialista. Bueno, eu a min tiña bastante claro no plano que se nos dou na comisión de seguimento, porque na banda de esquerda, a dirección hacia Boiro, é numerada cos números impares. O cal, eu tiño bastante claro nese senso. Supoño que se está agora para, se alguén quer, edificar e poñer números, me imagino que se está previsto tal e como se nos facilitou aquí, por lo tanto, eu non teño nada a completar tal e como está o punto descrito. Provenidad. Ben, a proposta de emenda é a consecuencia de que os veciños si demandaron ao BNG cando en reunións mantidas ali esa reivindicación de recuperar o nome tradicional histórico de Camiño Real e ademais foi unha moción aprobada por unanimidade no pleno. Eu entendo que non podemos vir agora con que imos pedir votar en contra daquela, pero se votaron a favor e foi aprobada por unanimidade, non entendo a reticencia a executar un acordo aprobado por vostedes mesmos nun pleno, e que a mí non me cabe na cabeza. Non o podo entender, de verdade. Para nós é tan importante a demanda dos veciños dos chalés da Mercede como a demanda dos veciños da Rúa 2 da Ribeiriña. Teñen o mesmo valor para nós e, ademais, insisto, nós, a corporación, somos os representantes dos veciños e veciñas no pleno, nesta institución que toma acordos e toma decisións. E se foi un acordo tomado por unanimidade, non entendo cal pode ser a reticencia para que a uns sí se lles acepte a proposta e a outros non. De verdade que non me cabe na cabeza. Hombre, dicir moi claro, entregaron un documento por escrito firmado por os veciños da zona e outro e unha proposta. Está aprobado en pleno, efectivamente, pero hai algún problema en que lle mandemos un comunicado a todos os veciños da zona e que podan manifestar as súas alegacións ou pertinentes ou que sexa e que nos informemos toda a corporación. En todo caso, tampouco temos problema de aprobar esta proposta porque xa está aprobada, realmente, pero bueno... Pero se non a van a executar... Non dixemos eso. Pero, polo menos, que informar os veciños de que esta intención e que teñan a posibilidade de manifestarse, penso eu, non sei. Bueno, por que non nos dixeron nada? Que? Daquela xa tínhamos pensado facelo, non hubo. Non dixeron nada ao respecto. Isto é unha novidade agora.
Eu, de verdade, Eu que non recordo o que dixemos exactamente no pleno. Non sei. desde logo nada do que acaba de decir. A mí, Eu entendo que si hai xente que se nos trasladou a idea contraria e que lles molesta moitísimo cambiar a dirección porque significa un perjuicio de ter que andar cambiando no banco, no Facenda, en todos os sitios os datos e non lle gusta. Nos queremos saber simplemente ter esa información e saber cantos están a favor e cantos están en contra. Se temos que cumprir o cargo plenario, pois o cumprimos e despois serei o que teña que recibir a veciñanza na alcaldía, non é problema. Seguimos. a ver, a mí é que me parece, eu non sei para que vimos ao pleno, realmente, a mí me parece unha tomadura de pleno, o sea, vimos ao pleno, tomamos acordos por unanimidade e logo o goberno municipal decide se os executa, se non os executa, se os leva a unha asamblea, se non os Como se leva... executa? Hai moitas formas de executalos e unha delas é transferindo información aos vecinos e que teñan a oportunidade de decir algo e despois o faremos igual, que se xa. Por lo menos esa oportunidade de que teñan conhecimento e non cambiarle o nombre de rúa por decreto e así non é a nosa política, desde logo, pero bueno. E desde aquela nos acordaron ata hoxe, vaya por Dios. Algo máis? Polo PP? Bueno, nos llama la atención que realmente volvamos a debatir algo que ya está totalmente debatido y aprobado por unanimidad hace 2 años y que ahora surjan discrepancias sobre algo que ya estaba aprobado. Creo que es un reflejo de la incompetencia del gobierno, que al final aprobamos muchas cosas, muchas sabemos que a veces son más difíciles de conseguir, pero otras que realmente tienen una aplicación realmente sencilla y se demoran el tiempo. Pero también entendemos que no podemos estar votando siempre todo lo que hemos votado antiguamente y que volver a enmendar aquello que está aprobado y que no ejecuten. Yo creo que es la responsabilidad del gobierno hacerlo y la nuestra demandárselo y si no tomar las medidas oportunas para que lo hagan, pero no estar continuamente haciendo enmiendas sobre aquello que ya está aprobado. Si no lo ejecutan, como en otras muchas enmiendas, la mayoría de esta corporación en los últimos 2 años que al final se aprueba por unanimidad o aprobadas por mayoría y no se ejecutan por parte del gobierno, la responsabilidad es de los que en principio han puesto ahí al gobierno para hacer lo que realmente no hace. Algo máis, concelleira? É verdade que o interés general é o que nos move neste caso. Unha vez constatado que aprobada a moción pois se fixo chegar nova información sobre a oposición ao cambio de rúa, pois isto nos fixo replantearnos que o mellor había que pois ir máis despacio e preguntarlle aos veciños, pero bueno, en canto á incompetencia deste goberno, fai falta pois estar ou cego ou ser moi susceptivo, porque penso que poucas veces hubo un goberno tan competente, que 4 persoas traballaran tanto e tan ben, que se fixeran tantas cousas e que se innovaran tantas cousas neste concello. Evidentemente, a súa visión é súa e, bueno, pero estou un pouco farta de que nos chamen incompetentes cando estamos demostrando cada día a nosa competencia, o noso traballo e a nosa solvencia. E así o avalan moitos veciños que nos felicitan e están moi contentos con o noso... Seguimos co debate, sen dúbida. Eu les convidaría que repasaran as órdenes do día de todos os plenos e o que se aprobou e a cantidad de rúas que hai aprobadas desde o goberno de Ramón Rego, incluso de Isaac Macías, sin que se executaran. A ver quiénes son os rápidos e quiénes son os lentos. Pero bueno, nos vamos a intentar cambiar de nombre, aparte dixemos que estamos a favor e tamén nos gusta o Camiño Real, pero simplemente temos unha forma moi fácil que nos surgiu recentemente de comunicarnos cos veciños, que a través do recibo de auga se ofreceu a empresa Viacua e podemos mandar un simple comunicado informando que pretendemos cambiar de nome a súa rúa. Creo que por lo menos teñen dereito a coñecelo. E na próxima comisión de seguimento comentaremos os resultados. Bueno, na próxima non, cando cheguen o seguinte arquivo de auga e todo máis. Ben, primeiro vamos a votar a inclusión da emenda. Votos a favor da inclusión da emenda. Votos en contra. Abstencións. Non se inclúe emenda e votamos, por tanto, a proposta da alcaldía tal como está. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións.
Seguimos co terceiro punto do día, que é unha proposta da alcaldía relativa ao inicio do procedimento de revisión de oficio de actos nulos en relación a diversos nomeamentos como fillo adoptivo neste Concello. Tengo a palabra a portavoz do Goberno, a señora Badel. Boas noites a todos e todas. Bueno, do que se trata é de levar ao Consello Consultivo de Galicia que estudie e dictamine sobre a legalidade dos nomeamentos dos fillos adoptivos deste Concello, do segundo Durán Casais e don Gerardo Fernández Arbol, dado que neste pleno surdiron serias dúbidas ao respecto cando non pudo ser aprobado o nomeamento de fillo adoptivo o escritor Anxo Rei Ballesteros. Tengo a portavoz socialista. A ver, eu vou votar favorablemente porque eu creo que a democracia as leis deben ser iguales para todos. Debe ser, se ten que ir a unha instancia superior, pois que dictamine o que sea conveniente. Ahora que sí, me gustaría chamar a atención sobre a Secretaría Xeral daquel intre, daquel momento. A Secretaría Xeral naquel entonces éramos 19 concelleiros, 8 persoas na oposición, e non se nos dou conta do regulamento de honores e distincións. Si se nos hubiera dado conta, a Secretaría Xeral é o asesor da corporación, non é asesor do equipo de goberno. Por tanto, debería habernos asesorados a todos os membros da corporación no expediente dos documentos que existían. Non tuvemos constancia os 8 persoas que había naquel momento na oposición de que houbera tal regulamento. Por lo tanto, para evitar todas estas cousas de volver a mirar, a remediar, eu pediría a Secretaría Xeral, a intervención a quen sexa, que informen que son os asesores da corporación e que informen debidamente despois o equipo de goberno que busque os apoios que lle parezan necesarios no punto no que sexa, os apoios ou que necesite. Pero, por favor, evitar todo isto. Isto non hubiera pasado se naquel intre o secretario nos hubiera informado que había un regulamento. Sí, se me permite. A ver, eu non sei realmente a información que se mandou a cada concelleiro naquele momento, si sei que o BNG creo que renunciara a participar na comisión e o representante que non asistira. Eso non quita que se pudera mandar a información, non sei. Na de Gerardo Fernández Arbol sí que estuve eu, e non se nos informou de que existía tal regulamento. Na primeira, supoño que estaría Andrés naquel momento, e non podo responder polo que non sei, pero na siguiente estaba eu, e non se nos informou. Eu creo que estes errores non se deben de cometer. A legalidade hai que respetar, e hai que informar a toda a corporación. Despois, cada un se votará en conciencia ou que políticamente lle parezca mellor, pero isto non debe de volver a suceder, pero con ningún goberno. De acordo. Tengo a palabra por BNG, señor Ourinha. Boas noites a todos e a todas. Ben, o BNG que presentou a moción que foi o disparadeiro para chegar a isto que estamos falando de hoxe. Desde logo, vai a votar afirmativamente a esta revisión de oficio, porque ao fin e ao cabo do que estamos a falar é de restablecer a legalidade se en algún momento foi vulnerada. Collamos que non temos moito máis que decir, hai unha diverxencia que non se aclara se o regulamento ou a norma xurídica é a que ten que, ou que norma xurídica ten que mandar para este procedimento e, por lo tanto, nós que xa o solicitamos estamos totalmente de acordo en que se realice esta revisión de oficio e solicitamos tamén se nos vaya informando incluso fora de pleno, tal como vayan chegando, vayan dándose os pasos, porque entendemos que é un proceso longo, tratando coa administración, e se nos vaya informando, insisto, en cando se manda, en que datas se mandan, en que datas se entregan, en que datas se registran e como van chegando as informacións correspondentes do órgano ante quen se dirima cal é a norma que se ha de utilizar para determinar a posibilidade de nomear fillo adoptivo a sexa 2/3 ou maioría absoluta. Por el Partido Popular. Bien, nosotros vamos a votar en contra. Y vamos a votar en contra porque seguimos entendiendo que los acuerdos que se adoptaron en su momento son conformes a la ley.
La Ley de Bases de Régimen Local lo que establece es un criterio unánime para toda la administración municipal en el ámbito de todo el Estado español, para unificar criterios y no para que haya estas divergencias como puede haber con reglamentos y ordenanzas municipales que cada una puede tener y seguir unos determinados criterios que no son unívocos para todos. La misma ley, cuando se aprueba, tiene una disposición derogatoria donde dice que todas las normas de igual o inferior rango incurren en la posición, contradicción y incompatibilidad que se refiere al párrafo inicial de dicha disposición quedan anuladas. Y el artículo 47 establece claramente cuáles son los criterios de mayorías, de 2/3 y el resto de mayorías absoluta. Creo que una normativa municipal, con una ordenanza que en su momento se estableció anterior a la modificación de la ley, con unos criterios que me supongo que serían legales, que yo no voy a discutir en este momento de ellos, sí que realmente establece cuáles son los criterios de forma unívoca donde tienen que tener los acuerdos. La discrepancia creo que es un tema legal a ese respecto y bueno, nosotros seguimos defendiendo que esa corporación, con los elementos de Secretaría General, como bien decía la señora concejala del Partido Socialista, adoptó un acuerdo en base a la legalidad porque la ordenanza municipal no podía estar por encima de la ley de bases del régimen local y como tal, con la aprobación de la misma ya que había quedado derogada en ese momento. Es más, las mismas comunidades autónomas que tienen rango, que tienen posibilidades de establecer normativas con rango de ley a nivel de ámbito local, no pueden, en contradicción de la ley de régimen de bases locales, que realmente tienen un rango superior. Por eso realmente nuestra ordenanza está en ese sentido, en cuanto a las modalidades de aprobación, está totalmente en contra de la misma y por eso seguimos defendiendo que los acuerdos que se adoptaron en ese momento son legales. Nos sorprende no que hagan las revisiones, porque han revisado muchas cosas de una forma o de otra y oye, que revisen lo que ustedes estimen oportunos, pero sí que creemos que la propuesta de la alcaldía, donde ya determina que los actos son nulos antes de hacer la revisión, creo que lo que determina un poco es ya el criterio subjetivo que tienen ustedes en cuanto a los mismos. Creo que lo honesto, justo y ecuánime, y sobre todo si lo que queremos es garantizar la legalidad de los acuerdos plenarios adoptados en este Concello, sería que, oye, revisen ustedes los que quieran, pero no la propuesta que no los determinen ya ustedes como nulos antes de empezar si quieren estudiarlos. Es cierto que en este tema puede haber distintas discrepancias, interpretaciones en torno a la ley, como el informe del secretario aquí presente, en el informe que él basa realmente en su criterio, y como él mismo reconoce, en el último párrafo pues determina, oye, sin perjuicio del otro mejor fundado en derecho. Nosotros tenemos los nuestros, varios donde realmente acreditan que la ordenanza municipal no puede en ciertos criterios estar por encima de la ley de bases de régimen locales, criterio que se siguió en aquel momento para la adopción de los acuerdos plenarios y que realmente hacen que esos acuerdos, a nuestro entender, y que se determinará probablemente en otra instancia distinta que es lo que es el Pleno, son totalmente legales, igual que seguimos entendiendo que el acuerdo de nombramiento de Anxo Rei Ballesteros es legal, pero es nuestra interpretación del mismo. Só unha aclaración. Bueno, a redacción do texto a fixo o secretario, por lo tanto non hai ningún tipo de intencionalidade pola nosa parte, eso quero deixalo claro. Non sei se queres facer outra proposta de redacción ou vale así, a mí me dá exactamente igual. Non agora na perspectiva. Non é pola miña parte da lista. Una cosa es que hagamos revisión de actuaciones administrativas de cualquier tipo o de cualquier otra, que siempre cualquier miembro del Ejecutivo o incluso de la corporación, cualquier Non sei sabes, por favor. Vamos a ver. É o nome do procedimento. O procedimento que hai que efectuar cando se quere declarar a nulidade dun acto, así como cando é anulable unha declaración de lesividade, cando é un acto que se supón que é nulo, o procedimento chamase previsión do oficio de actos nulos. Non unha valoración subjetiva, é simplemente poñer o nome que recolle a lei. Con lo que al final estamos de acuerdo en una cosa, ustedes lo que pretenden es anular un acuerdo, no estudiar si el acuerdo es legal o no. Es decir, yo entiendo que si ustedes lo que pretenden es anular el acuerdo, vayan por ese tema, es decir, no me parece mal, es decir, lo que sí, una cosa creo que es distinta es estudiar la legalidad de un acuerdo y otra es determinar la nulidad de un acuerdo. Eso supone una perjudicación a nuestro criterio, entender. Pero bueno, ustedes pongan lo que quieran. Aí, claro, se presume porque hai un informe do secretario que di que se necesitan os 2/3. Por eso, evidentemente, se pensa que poden ser nulos e por eso se fai esta revisión. Si non, si estivéramos de acordo, o informe do secretario estivera de acordo con ese nomeamento, non habría lugar a. Pero, en todo caso, reitero que non hai ninguna intencionalidade por nosa parte. Quer decir algo máis? Ou aportar do goberno? Bueno, vamos a proceder a votación e reafirmar que nós non temos ninguna
Sí, perdón. Ben, dende logo, Un segundo, no, entonces. dende logo, dende o BNG non imos a presumir de coñecementos xurídicos necesarios e suficientes para avaliar de onde procede ou hacia onde que normas superiores afectan ao regulamento municipal da Paula Carmiñal de honras e distincións, pero desde logo que xa moito antes de que isto xurtira tiñamos a convicción polo que temos leído, consultado que a línea, digamos, a línea legislativa que afecta ao regulamento municipal que acabo de citar non é precisamente a que defendeu ou a que fala o portavoz do PP. De calquera maneira, o BNG non vai a pedir disculpas en absoluto, pero sí o que quere deixar ben claro é que calquera que sexa a decisión que tomen os órganos correspondientes a quen lles toca a facer todas as valoracións a este respecto para nós serán válidas. Non defendemos nin A, nin B, nin C, pero non podemos estar ante as dúbidas e sin un momento determinado neste Concello, polas razóns que foran ignorancia ou prevaricación, se tomaron decisións que non son correctas, alguén que está por enriba da consideración propia nosa debe tomar a decisión. E nós, insisto, o BNG vai aceptar calqueira que esta sexa. ¿Quiere intervir? Popular. No. Bueno, pues suscribo as palabras do portavoz e, aparte, ahora mismo se está dando unha situación de injusticia no Concello, porque co informe de Secretaría nós non podemos declarar fiadativo a Anxo Rei Ballesteros e se trata de aclarar a situación sin máis problemas. E o que diga o Consello Consultivo será o que mande e que prevalezca. E se son varios os tres, pois mellor que mellor. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Queda aprobado. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é unha proposta de alcaldía relativa á cesión temporal de terreos do polígono industrial de Atomada para a construción dunha gardería. Ben, é unha proposta, como saben os membros da corporación, que ten que ver con unha subvención da Consellería de Política Social á Asociación de Empresarios do Polígono para a construción dunha gardería que dará principalmente servicios aos traballadores e traballadoras das distintas empresas que están ali ubicadas, situadas, e é necesario unha cesión dunha parcela por parte do Concello para poder construir a gardería e, polo tanto, ahora aquí estamos para aprobar un convenio no que surdiron algunhas dúbidas, sobre todo na cláusula segunda, e que espero que estén xa resoltas, porque, bueno, temos a conciencia de que o portavoz do Partido Popular pues, tamén é o presidente da Asociación de Empresarios e esperamos que sexa válido para poder asinalo, porque senón pues, significaría un problema porque van sustos de tempo para executar as obras. Básicamente será unha cesión durante 5 anos prorrogables de maneira automática en períodos de 3 anos e que solamente se podrá rescindir o convenio de mutuo acordo sempre cando, por suposto, se manteña o uso para que o que está previsto na instalación, que é unha gardería. Vamos a abrir o turno de palabra ao Ciro Socialista. Vou votar a favor, evidentemente, da proposta, pero me gustaría explicar para a xente, porque a xente, bueno, o que a mí me chegou é como podedes votar a cesión dun terreno público para unha guardería cando non hai unha guardería pública no centro do pobo. Pois ben, a ver, votamos porque a Xunta dá unha subvención á Asociación de Empresarios, non lle dá unha subvención ao Concello para que fixera a guardería en terrenos públicos. Por lo tanto, hai que aproveitar que existe esa opción de construir, polo menos, ainda que sea unha guardería no polígono industrial da Tomada para os fillos e as fillas dos traballadores. Espero que, a ser cartos públicos e terreno público despois na xestión tampouco non sea excesivamente cara, que podan ir, se hai plazas suficientes, os nenos que así os pais o decidan. E tamén unha guardería nun polígono industrial pois é algo, esperemos, moi complicado polo xeito de que pode haber hidrocarburos, polvo de sílice, para os nenos, xa que daña, os nenos teñen un sistema autoinmune aínda moi inmaduro e, polo tanto, esperemos que ao lado, próximamente,
teñamos a sorte de que se instalen empresas que non contaminen, porque tamén sería un problema despois, non? Sin máis, o meu voto é favorable. Me gustaría que en vez de recibir os cartos a asociación, a recibir ao Concello e ter unha gardería pública, pois, ao mellor, máis próximo ao centro urbano que pudera disfrutar todo o mundo, con máis facilidade, pero, bueno, as circunstancias son as que son e, polo tanto, o voto favorable. Moitas gracias por denegar. Ben, é que isto é un pouco indo de adiante para atrás. Pasou nos anos e nos pasa agora. Recorde esta corporación que no 2015 este grupo municipal someteu a debate precisamente a construción dunha escola infantil dentro dos límites, o sea, os límites deste Concello, que se nos dixo en varias ocasións que estaban adiantadas as búsquedas dos terreos, así que digolle a portavoz do PSOE que o mellor pode contestar así a xente, que quen sabe cando estarán atopados os terreos que se vai a facer unha escola infantil dentro do casco urbano. Agora ben, pola razón que sexan, que se me escapan, a Xunta vai destinar unha serie de millóns de euros a crear escolas infantis, en este caso nos polígonos industriais, vai a dar subvencións de hasta 200.000 euros, o 100% do gasto, e necesitan un lugar onde ubicarse dentro do polígono. Si é normal que os terreos públicos se utilicen para o mellor beneficio e para o avanzo social de todos os cidadáns. Non debemos considerar, e espero que non sexa así, esa escola como privativa dos traballadores do Concello, do polígono, traballadores e traballadoras, o gallá que as plazas sexan suficientes para recoller tamén aquelas necesidades de outras homes e mulleres de parellas que vivindo dentro da Póla da Caramiñán non realicen as súas labores nese polígono industrial, pero de calquera maneira, dentro do BNG, entendemos que a pesares de non esquecer o noso desexo dunha escola infantil promocionada, proyectada e levada a cabo polo Goberno Municipal, imos a apoiar a cesión destes terreos de titularidade municipal que nunca deixarán de selo, para que ali se ubique unha escola infantil que o gallá sirva para o futuro de todos os nenos e nenas deste concello. Por el Partido Popular. Bien, yo creo que lo que estamos debatiendo es un acuerdo donde una de las partes, no sé cómo expresarlo realmente, sinceramente, como presidente de la Asociación de Empresarios de Polígono de la Tomada, nosotros en un momento determinado surge una línea de ayudas de la Xunta de Galicia para la instalación de guarderías en los mismos, como un elemento, creo yo, de mejorar la conciliación familiar de los usuarios de los polígonos y de mejora de la calidad de vida de los mismos, y sobre todo por un elemento de proximidad. Y nosotros como empresarios creo que ya hemos dado ejemplo de muchas facetas de gente responsable y sobre todo buscando la mejora de la calidad y de las circunstancias vitales de toda la gente que trabaja y compañeros que utilizamos diariamente el polígono. Nos solicitamos realmente dicha ayuda. Para ello, como asociación, no tenemos terrenos propios y recurrimos al Concello para que plantearle la idea que teníamos de asumir un reto que para nosotros es nuevo y que implica una dedicación y trabajo y esfuerzo tanto a nivel diario de labor como a nivel económico, porque independientemente de la subvención que nos dan, probablemente dinero no nos llegue y realmente nos tenemos que comprometer a una gestión de una instalación durante un tiempo determinado con un número mínimo de plazas, 41, que nuestra idea es si hay más necesidades, hacerlo crecer gracias a la extensión de terreno que nos cede, en este caso el Ayuntamiento, y que permite que modularmente hagamos posteriores ampliaciones. Nuestra idea no es que solo se circunscriba a los trabajadores y usuarios del polígono de la Tomada, sino que a cualquier vecino de nuestra localidad. Pero creo que lo importante es, independientemente de la idea que surge de los empresarios de la Tomada, de hacerse eco de esta subvención y ser, hoy creo que a nivel industrial, un referente en la comarca y tratar de estar innovando y mejorando siempre la calidad de todo lo que hacemos. Somos, en este sentido, creo que 10 polígonos en toda la comunidad autónoma que nos han dado el privilegio de hacer este tipo de actuaciones. Pero lo que estamos debatiendo aquí, creo yo, es el tema del convenio. El convenio, yo
realmente es un convenio un poco, no en sí, sino el hecho de cómo se ha desarrollado un poco peculiar, que no quiero tampoco entrar en la historia, pero sí quiero separar un poco lo que es mi calidad de presidente y portavoz, en este caso, de mis compañeros de la Asociación de Empresarios de Culino de la Tomada, de concejal del Partido Popular. Y separándolo, nosotros no nos vamos a abstener al respecto porque no sé ahora mismo, por las circunstancias de tiempo de cómo ha llegado esto hoy a nuestras manos después de tres o cuatro modificaciones en los últimos 3 días, yo no sé el sentir o el entender de mis compañeros. Os digo personalmente que, oye, lo veo bien, hay algo que a mí no me queja, pero tampoco creo que sea un momento de ponernos a debatir aquí el articulado del mismo, sobre todo en el punto número 3, en el punto tercero. Pero bueno, entonces, es decir, en principio yo no le veo mayor dificultad que ella, pero tampoco lo que no quiero tomar es una postura en nombre de mis compañeros del polígono sin haberlos consultado previamente. Bueno, es una situación un poco extraña, pero bueno, en todo caso, creo que é urxente para a Asociación de Empresarios que se aprobe este convenio para poder empezar as obras e telas rematadas antes de fin de ano e a gardería en funcionamento, porque é unha condición que pon a concesión de subvencións. Sempre se podrá modificar o convenio por acordo plenario, supongo. E se é acordo plenario, por ahora pode valer para empezar as obras, e se temos que falar máis e modificarlo, pois o faremos. Pero bueno, creo que é importante que se aprobe hoxe. Nos, polo que temos falado con representantes da Consellería de Política Social, co conselleiro e con outros representantes, non condiciona para nada a concesión desta subvención para que nos concedan a construcción dunha gardería pública no casco urbano. Iso é a palabra que nos deu. En canto a consecución de terreos para unha gardería, iso é algo que debería de estar previsto de alguma maneira no plan xeral. Para o noso plan xeral non é bo por moitos motivos, e un deles é que os terreos dotacionales, agora mismo os máis importantes, os que podían ser utilizados como gardería, son difíciles de conseguir. E como, por exemplo, temos o Polígono 2, donde o terreo está situado no centro. Si conseguimos que se modifique e conseguimos que efectivamente vaya adiante o seu desenvolvemento e a súa promoción, pois podemos acceder a él. Si non, é moi complicado, porque o Concello sempre podría adiantar a urbanización e facerse con eses terreos, pero claro, se sitúas o terreo no medio, moi difícil acceso, encarece moitísimo. Outros terreos, como os que están na praia do Areal, as conocidas naves industriais, pois resulta que son terreos dotacionais que están en terreos de costas e que manda ali de costas e despois patrimonio sobre as naves. Costas nunca nos vai dar permiso en principio para poñer unha gardería, sempre van a ter que ser usos vinculados ao mar. Nos non é que estivemos ociosos ni moitísimo menos, sino que tivemos moitísimas voltas a onde podemos colocar a gardería e vai a ter que ser finalmente seguramente con un gasto importante por parte do Concello para facerse con algún terreo dos que están clasificados como dotacionais. Hai algunha opción moi interesante. En todo caso, levamos 2 anos no goberno, non levamos 16, e efectivamente hai que intentar conseguilo o mellor de aquí a fin de ano, e as ideas están sobre a mesa. Pero un plan urbanístico nos pensamos que tiña que facilitar o acceso do Concello a terrenos dotacionais e non o fai en absoluto. E, por exemplo, temos que recén aprobado o plan se intentou construir o centro de saúde nun terreo que non era dotacional e que non tiña sentido e que obrigou unha serie de trámites cos que nós non estamos de acordo e que creo que membros da oposición estaban de acordo con nós nesa idea. En todo caso, bueno, aquí estamos co convenio de cesión temporal para o uso desta parcela dotacional como gardería e pensamos que o Concello non se pode negar, evidentemente, a que a Asociación de Empresarios reciba unha subvención deste estilo, que se pode construir unha gardería ali, que será, entendemos que debe ser así, creo que non sei se o reflexa a subvención, se pode aclarar o mellor o portavoz do Partido Popular, debe ser de uso preferente para as persoas e os nenos e nenas que son fillos e fillas dos traballadores e traballadoras do polígono industrial, pero que si quedan prazas libres, por suposto, poden ser ocupadas por outros nenos e nenas do Concello. Algo máis? Que me parece surrealista a situación. O sea, o presidente do polígono abstense e aproba a cesión á oposición. Casi que estamos na terra de Valliclán. A verdade é que é un pouco, non sei.
A ver, eu non teño inconveniente en aprobarlo, se hai que facelo, faise, pero bueno, o que pediría é que o Partido Popular votara a favor tamén. O presidente do polígono está aí, entonces, para mí é surrealista. Estamos, eso, en a terra de Vallicán, que non podemos negar. Problema. Non, xa dixemos o que teníamos que decir, o convenio ben sabido é que falamos tamén dele na comisión informativa. Si algunha dúbida lle representa ou presenta ao señor Durán, pues, bueno, cada un que actúe en conciencia. Nada máis. Popular. Yo entiendo que puede llamar su atención. Le vuelvo a decir, yo no tengo ningún problema en aprobar el convenio como concejal de esta corporación. Así que me sorprende que planteemos un convenio con una entidad que desconoce cuáles son los términos del convenio. Entiendo que después de estos 3 días que llevamos de negociación o de cambio de pareceres al respecto, pues las cosas se han mejorado bastante y se acercaron a lo que se pretendía desde el principio por parte de la Asociación de Empresarios. No tengo ningún problema si hay un compromiso por parte del Gobierno en modificar las condiciones del criterio cuando llegue el planteamiento de la firma del mismo, dependiendo de lo que determinen los miembros de la Asociación de Empresarios del Polígono de la Tamara, porque son los que al final van a decidir plasmar o no su firma en el documento. Si lo que seguimos teniendo una vía abierta para negociar los posibles matices que haya al respecto, yo no tengo ningún problema en ese sentido. Es decir, nosotros lo que pretendemos realmente es hacer una actividad que para nosotros no va a suponer más que un esfuerzo en todos los sentidos para mejorar de la calidad de vida y de todos los usuarios del polígono, y no solo los del polígono, porque independientemente que la instalación se circunscribe físicamente al polígono, está abierta a cualquier persona de nuestro término municipal, incluso de fuera, y nuestra idea es que si funciona y entendemos que tiene muchas posibilidades de funcionar de forma eficiente, incluso ampliarlo con el tiempo, porque lo que pretendemos es mejorar la calidad del servicio y la calidad de vida y las condiciones de conciliación familiar de las personas que nos rodean. Bueno, vamos a proceder a votación. ¿Votos a favor del convenio? ¿Votos en contra? Sí. Bien. No, claro. Bueno, a ver, no decir nada. A quinta redacción que proponemos y que non é válida, xa non sei. Eu creo que non hai ningún motivo para que este convenio non sexa válido. Sempre se fala de mutuo acordo, se a gardería funciona non ten por que haber ningún problema e seguirá os anos que faga falta. E aceptamos, porque inicialmente no convenio figuraba a palabra unilateral, porque pensamos que tamén se o Concello non estaba de acordo debía poder rescindilo, e tamén pensamos que a Asociación de Empresarios non estaba de acordo podía poder rescindilo por si mesma, pero ustedes prefieren mutuo acordo, pois mutuo acordo, non sei cal é o problema, pero era o que decimos antes, se vamos a entrar a debatir agora... Sí. A ver, aquí pon que poder ser revisado ao cabo dos 5 anos, pero non sei se podemos revisarlo ao correcto. Como? Para o acordo plenario e facer outro. La acción de modificarlo, no es por otra cosa, que nuestro criterio de si sigamos peleando por este tema desde hace 6 meses es por hacerlo. Y hemos conseguido flexibilizar, creo que todas posturas y llegar a un acuerdo, porque todos creo que estamos convencidos que es algo bueno. Además, ahora, lo que no podéis pretender, un acuerdo que traéis 5 minutos antes y nos lo dais aquí en la entrada del pleno, que nos diga a nivel de asociación de empresarios que estamos de acuerdo, porque yo no lo haré nunca, porque por mucho que represente la asociación, al final el acuerdo lo tiene que tomar quien lo tiene que tomar, que es la asamblea correspondiente. Bueno, non sei, como non iso salida posible,
Pues entonces, lo que sí os pido es, pues vuelvo a decir, al final es la flexibilidad en llegar al entendimiento, porque yo, te vuelvo a decir, puedo tener mi opinión personal y es la mía, pero yo en este tema actúo como representante de una asociación, la cual dentro de la misma hay distintos criterios, distintas opiniones, y hombre, yo no... de verdad que non entendo que é o que queres cambiar. Que non Pues mira, no, nosotros hay una cosa, nosotros una de las cosas que no nos ha gustado desde el principio del convenio, y creo que es lo que hemos plasmado en las distintas reuniones que hemos tenido en los últimos 4 días, es decir, porque al final, si queremos, nos podemos hablar cómo surge lo del convenio, pero que hasta es curioso, pero sí que lo que no queremos es subjetividad en el acuerdo. Y no queríamos unanimidad, nosotros queremos saber realmente lo que hay para tal. Y el tercer punto, donde el Concello es el que interpreta, yo no quiero que nadie interprete nada. Nosotros lo que queremos es un acuerdo donde quede claro lo que hay. Si lo que queramos es un acuerdo de 5 años, prórrogas de 3 años automáticas, que es lo que propusimos en su momento, y de mutuo acuerdo, no tenemos ningún problema. Pero es que aquí no hay nada que interpretar. Entonces, oye, lo que nos da siempre, visto las distintas propuestas que ustedes han mandado, al final lo que genera es desconfianza en todo. Y lo que no queremos es que haya subjetividad en nada. ¿Dónde ve eso? No, eso. Lo digo, hombre, el tercer punto donde ponéis el Concello queda facultado para interpretar. El ayuntamiento no es decir, esto es un acuerdo entre 2 partes, donde uno no tiene que interpretar lo que se acuerda. Si hay alguna duda en lo que se acuerda, lo que tenemos es que antes de hacer el acuerdo aclarar las dudas que haya para que no las haya. Nada más. El acuerdo es muy sencillo. La Asociación de Empresarios del Polígono de la Tomada, haciéndose eco de una subvención, quiere desarrollar una actividad que es una guardería infantil para dar un servicio a una serie de usuarios. Lo que entiendo es que, oye, el ayuntamiento, ante la carencia de terreno, cede el terreno y, oye, en tanto en cuanto la asociación quiera seguir gestionando la actividad y cumpla con los requisitos de la actividad y la tenga abierta, tiene que estar operativa. Que cuando quiera dejarla, ya queda plasmado en el último párrafo del punto 2, que en el momento que cese la actividad se reviertan los terrenos y no hay más que interpretar. No entiendo, yo personalmente no entiendo esa historia. Si apartáis del punto del número 3, no hay ningún problema por nuestra parte. Pero, a ver, un inciso, a ver. Si o Concello queda facultado e interpreta ben, sempre está o xulgado para que interprete xustamente. A ver, é que eu tampouco lle vexo tanto problema. Quero dicir tamén que estamos cedendo unha parcela de 2.000 e pico metros cuadrados que ten o seu valor importante para o Concello e o estamos tendo para a construcción dunha gardería que non temos nin idea de como vai funcionar, se vai funcionar ben ou mal e que capacidades vamos a ternos despois de incidir aí. Creo que estamos sendo, o Concello está sendo, e a Corporación está sendo extremadamente generoso. Non sabemos que tipo de contratación van a utilizar. Si van a utilizar unha contratación máis ou menos xusta para os traballadores e traballadores que vayan a traballar ali, si vai funcionar correctamente, si vai funcionar mal, para que vostedes se funcionar ben, a nos, a corporación, no seu conxunto no seu momento, non te parece oportuno. Entonces, aceptamos o de mutuo acordo, que non vamos a rescindir o convenio sin que haya un mutuo acordo, porque podemos falar e decir, chegar a 1.000 dentro de 5 anos, quen este aquí poderá chegar aos acordos que sesen. Si non te parece que funciona correctamente a gardería, pois o mellor chegar a un novo convenio, incluso que hubiera unha chega municipal, si é posible, porque as competencias parece que non o permiten, pero bueno, ou buscar un convenio coa Xunta, hai 1000 cousas que se poden facer, pero se fala do mutuo acordo en todo momento. Eu, non sei, creo que o terceiro punto creo que se pon, vamos, casi por sistema en todos os acordos, que alguén ten que ser o que interprete as dúbidas, porque sempre poden surgir dúbidas en calquera tipo de convenio, e alguén ten que ser o que interprete, neste caso, pois creo que debe ser a administración local, e non hai máis problemas, e desde o principio nos mostramos favorables a apoiar a construcción da gardería. Si quere nos modificar o período de 5 anos, o puxemos 5 anos, o dicemos porque é o que marca a subvención, como mínimo o que están obrigados a manter en funcionamento a gardería, se non perderían a subvención, iso xa non é cuestión do propio Concello. Pero eu non vexo que este convenio teña que suscitar ningún tipo de problema ou de suspicacia por parte do empresariado. Creo que é moi generoso por parte do Concello e porque hai un interese público de non perder unha subvención para construir unha gardería. Nada máis. Yo creo que no tiene sentido seguir debatiendo algo que no... Es decir, nosotros tenemos, yo personalmente tengo una opinión, es decir, creo que realmente el convenio hay que aprobarlo en el sentido de que realmente los tiempos cada vez nos cambian más. Creo que todos somos conscientes de que es una actividad y una inversión importante para todos. Nuestra intención es, nosotros no tenemos ánimo de lucro de ningún tipo de actividad, por eso incluso es una asociación sin ánimo de lucro y lo que queremos es hacerlo de la forma mejor posible y no tenemos ningún problema en
en colaborar y mejorar y hacer todo lo que tal. Por eso mismo, como esa es nuestra inquietud, por eso mismo nos hacemos partícipes de una ayuda de la Xunta de Galicia y hacemos esta actividad. Si no, para nosotros, sinceramente y personalmente, nos era más tranquilo estar quietos y no hacer nada. Porque esto no deja de ser un trabajo y un esfuerzo tanto a nivel personal, a nivel laboral y sobre todo económico que tenemos que afrontar. Ahora, creo que las cosas tienen que plasmarse y quedar claras para que no haya ningún tipo de interpretaciones. Sí que la premura de tiempo está provocada por lo que lo está, es decir, porque esto llevamos 5 meses a vueltas con este tema, y hombre, yo solo os manifiesto lo que yo veo cuando me traéis un documento 5 minutos antes de la aprobación del pleno, porque también es cierto que desde... Non repites continuamente por 5 minutos porque hubo 20 cambios, non hai que esperarnos ao último momento para traer a proposta. No estoy diciendo que fueron, estoy diciendo, nunca he dicho que estuviéramos esperando en todo momento. Sí que estoy diciendo que en 4 días hemos tenido 5 propuestas encima de la mesa y no hemos llegado a acuerdo ninguna. ¿No? Bueno, non vamos a seguir, vamos a votar a proposta e xa está votado, non? Sí. No, pero se interrompeu no medio da votación, non? Me parece. Bueno, repetimos a votación. Votos a favor do convenio? Se aprobou por unanimidade. No medio secretario, a cláusula terceira é a seguir por lei, porque o Concello propietario dos terreos e sempre vai poder ser o que revisa o convenio, porque a administración que queda reflexado aí tamén é indiferente. Pero bueno, por tranquilizar nada máis o tema. E o mellor dentro de 5 anos non estamos ningún aquí, nin posto de presidente dos empresarios e saber o que pasará. Pasamos entonces ao punto número 5, que é unha proposta da alcaldía para aprobación do proxecto para o establecemento dunha zona habilitada como aparcadoiro para autocaravanas. Ten a palabra a Concelleira de Turismo. Bueno, como xa falamos nas comisións informativas, tamén antes na comisión de seguimento, pois se trata de levar a cabo un proxecto para un aparcamento, un parking de autocaravanas na zona de San Lázaro, no aparcamento que se atopa na saída cara a Boiro, a marxe dereita da C305. Bueno, este tipo de vehículos non teñen a posibilidade, este tipo de turistas que viaxen en autocaravanas non teñen a posibilidade de pernoctar no noso concello porque non haxa instalacións, infraestructura adecuada no casco urbano. É certo que existe instalacións de titularidade privada, pero non a xente quere pasar polo casco urbano, pasar un día e coñecer a nosa vida, non? Todos sabemos que hoxe en día este tipo de turismo ten unha importancia moi grande, temos concellos veciños que reciben, a verdade, moitísimo turismo autocaravanistas que ademais ten unha repercusión económica importante, non? Entonces, bueno, en este caso se trata de traer o proxecto, que se trata de unha zona de entre 15 e 16 parkings. Este tendría o servicio de agua, electricidade e saneamento, e o custo sería de 8.356,54 euros, de lo que sería a posta en marcha de instalación. Hola, por todo socialista. Pois eu non creo que sea necesario un aparcamento para autocaravanas, porque fui mirar, cando se trouxera a primeira proposta, e habían dito que deixaban cada autocaravana 18 euros ao día. A xente que de San Lázaro, que eu pude falar, non está de acordo por 18 euros ao día. Desde logo, penso que o Concello, que os cartos que van a deixar no pobo non me parecen tanta cuantía para que o pobo crezca ou dé tanto negocio á hostelería ou ao supermercado ou a quen sexa. Hai un camping que conta con todos os servicios e tamén dá emprego a xente do pobo. Nesta proposta non se nos fala da limpeza, da vixiancia. É un problema para a xente de ali, non sabe se vai a limpar, se vai haber vixiancia, que se vai instalar, como vai a ser,
en ningún caso, poñer isto en marcha según un regulamento me parece, bueno, descabellado, o sea, me parece que é un perxuicio para a xente que vive en San Lázaro, porque non saben se lle vai a limpar, se van a conectar ben, que en vez de vixiar as conexións aos colectores. A ver, non a intranquilidade por este proxecto, desde logo, generouse en San Lázaro. Eu, por 18 euros ao día, que foi o que se nos dixo naquele momento que deixa cada autocaravana, pois de verdad que non encontro prioritario. Sí, boa noite. Nós dende o BNK queríamos exponer un par de cuestións. A primeira, as nosas dúbidas ao respecto da oportunidade de conveniencia de dunha instalación deste tipo por cuestións vinculadas efectivamente ao turismo e a outras negocios xa instalados no Concello, pero tamén unha segunda cuestión que é o que ten a ver co lugar concreto onde se plantexa esta instalación, e que para nós tamén é unha das cuestións máis importantes, porque isto, recordemos que é a segunda vez que ven ao pleno. Na primeira, nós tamén xa amosáramos as nosas dúbidas e que queríamos saber tamén a proposta concreta onde se quería facer esta instalación. Hoxe xa ven esa proposta concretada e, evidentemente, a nós non nos parece o lugar máis adecuado por varias cuestións. A primeira é porque, efectivamente, os veciños da zona non queren esta instalación ali. Entón, a nós eso nos parece unha razón tamén de peso, non? Primeiro, hai que coñecer a opinión dos veciños e veciñas da Pobra do Caramiñal que están ao redor de onde se pretende facer calquera tipo de actuación. Parece ser que esta foi unha razón que tamén se expuxo nun punto anterior por parte do goberno municipal, que parece que para algunhas cousas si ten en conta a opinión dos veciños e outra non. Segunda cuestión, hai que ter en conta, por si esta corporación non o sabe, que hai un pexón aprobado neste Concello e que enfrente desa parcela é donde ten saída a que ao mellor algún día se construe, pero en todo caso está programada a circunvalación do noso Concello. A nos non nos parece que sexa un lugar adecuado para traer o turismo, como aquí se di, turistas de autocaravanas que vayan a poñer unha instalación que ten diante unhas naves industriais e o peirao comercial, e detrás a futura circunvalación. Por outro lado, algúns membros desta corporación recordarán cal foi a posición do BNG cando foi o debate precisamente do pexón e cal era a nosa proposta a respecto desa parcela. Nós, dende logo, seguimos mantendo esa proposta. Nós somos unha organización política que, se por algo nos caracterizamos pola coherencia nos nosos plantexamentos e, por lo tanto, a nós pensamos que se algún día o Pobra do Caramiñal nos dá a capacidade de gobernar neste Concello, faríamos unha modificación do pexón vinculada ao tema da circunvalación e, por lo tanto, esa parcela tería outro obxectivo e outro fundamento. Por lo tanto, a nós non nos parece que ese sexa o lugar máis adecuado. Por Partido Popular. Bueno, nosotros manifestamos en otra ocasión que ya se debatió esta ubicación y esta posible instalación de un área de servicio de autocaravanas. Entendemos que en nuestro municipio hay un establecimiento que puede dar el servicio, y eso no coincidimos con el equipo de gobierno, creo que tiene posibilidades y lo está haciendo. Creo que además está en un terreno de titularidad municipal, aunque sea una empresa privada y que realmente genera puestos de trabajo y riqueza en nuestro concello, con lo que la necesidad de gastarnos 8.000 euros o 9.000 en hacer una instalación donde ese servicio se está dando por una empresa municipal en un terreno público en nuestro concello, no le vemos esa utilidad ni ese perjuicio por no hacerlo, porque realmente el servicio existe ahí y se puede estar dando. Y a mayores coincidimos, realmente creo que la ubicación en la zona de San Lázaro, donde eliminamos un aparcamiento que tiene un índice de rotación de vehículos particulares muy altos, pues hombre, no es quizás la más adecuada, pero como ya de principio queremos que realmente el servicio se está dando y el turista de caravana que quiera venir a nuestro concello puede venir cuando quiera, realmente con unos servicios creo que muy buenos en el camping que tenemos en nuestro municipio, que además sería un sitio de titularidad municipal.
por goberno? Bueno, trátase dun tipo de turista que normalmente pois, non se queda moitos días nos campis, son autocaravanas normalmente que suelen aparcar en entornos urbanos. Totalmente complementario, non se supón, máis incluso por o número de autocaravanas das que estaríamos falando, de que fora unha competencia realmente de importancia de cara ao establecemento privado do que estamos falando aquí, non é un espazo totalmente diferente. Todos sabemos que cada vez hai máis vilas en toda Galicia, porque o turismo de autocaravanas está ahora mismo pois, ascendente, cada vez hai máis xente que se anima a comprar e a coñecer, pois, afortunadamente, a nosa terra, pois, utilizando este medio de transporte. E, pois, son 2 noites, pernotan sempre cerca en entornos urbanos, diferente totalmente do que pernota pois, nos campings. Sentimos moitísimo que pois, a corporación non estea de acordo coa ubicación e a ubicación que desde pois, este sector se nos manifestou como unha boa idea, como dentro dos espazos que temos no Concello, no entorno urbano, pois parecía a máis aceitada dentro do entorno autocaravanista. Foron moitos as persoas que utilizan este transporte, bueno, medio, sí, de transporte turístico, non? Pois que se achegaron a nós, porque a través incluso da asociación, non son 18 euros por caravana, sino por persoa, ¿no? Dentro de, polo menos esos eran os datos, ¿no? E ademais que, bueno, pujante, ¿no? Sentimos moitísimo que non poida ser aprobado, intentaremos buscar outra ubicación. Bueno, é unha pena que nun momento onde vemos que todos os concellos vecinos están apostando porque esta xente coñeza a nosa vila e teña a posibilidade de parar e coñecernos, teña que parar noutros concellos e non ter a posibilidade de parar, coñecernos e ao mellor volver a vir noutro momento, que iso é unha parte tamén moi importante do que é o futuro turístico dunha vila como a nosa. Do Partido Socialista? Bueno, non nada, se non son 18 euros días, é unha media de 36, porque moitos máis de 2 non viaxan na autocaravana, por tanto, sigo ratificando no mismo anterior. Provenía? Nada que engadir ao que xa dixemos anteriormente, simplemente decir que é falso de que o que acaba de decir a portavoz do grupo de goberno, que se non se aproba isto, estes turistas non terán a posibilidade de parar no noso concello. Esa posibilidade existe. Outra cousa é que non sexa nunha instalación deste tipo, pero esa posibilidade existe. Por lo tanto, os turistas de autocaravanas teñen esa posibilidade no noso concello. Eu simplemente tamén quero apuntar unha cuestión a este respecto. A xente que viaxa neste tipo de autocaravanas, que todos conocemos, é xente que non ven de Compostela, nin ven de Tanga, é xente que ven de certa distancia. E cando ven con certa distancia, ven o Barbanza. Ben, vos poñedevos na cabeza dunha persoa deste tipo que ven con unha autocaravana, que ten unha instalación en Boiro, na praia, ao lado do casco urbano. E a outra opción é aquí, diante dunha nave industrial e dun entorno que para nada, dende logo, resulta agradável. Eu, dende logo, se son un autocaravanista, non tería dúbidas a donde ir pasar a pernocta. De feito, non terá o Partido Popular. Ben, votos a favor da proposta? Votos en contra? Desvótase a proposta. E pasamos ao seguinte punto do día, que é a aprobación inicial da ordenanza reguladora da Bolsa de Emprego. Ten a palabra tamén a concelleira, neste caso, de Dinamización Económica. Bueno, tamén como xa falamos na comisión informativa, no que estamos aquí a falar de unha ordenanza para marchar unha bolsa de emprego municipal. Do que se trata é de axudar, de algún xeito, a intermediar a que as persoas desempregadas ou que queiran mellorar as súas condicións laborais, pois a través deste servicio do Concello, pois teñan a posibilidade de usar o servicio de intermediación.
Ademais, é importante porque o Concello terá a posibilidade de ter moita información sobre a xente e a formación das persoas que están en desemprego e incluso das carencias, coa idea de, ao ter esa información, nos facilita a posibilidade de ofertar formación que amplíe coñecementos tendo en conta as ofertas que poidan sair no noso Concello, non? Parecenos que é importante poñer a funcionar esta bolsa e o que presentamos é a ordenanza para que durante este mes se fagan as alegacións pertinentes por parte da corporación e a ciudadanía. O socialista? En principio non lle vexo ningún convite a esta bolsa de emprego, son simplemente pedir continuidade no tempo, que se hai unha persona encargada que exerce, que atenda a xente que está en situación de desemprego e que, unha ferramenta a maiores para a xente que está nesa situación. Muchas gracias, Podría. Ben, desde o BNG consideramos que existen servizos de colocación públicos xa, que é certo que non funcionan axeitadamente, pero nós creemos que polo que debemos de pelear na administración local é porque estes servizos que xa existen e que xa son públicos funcionen, melloren o seu funcionamento e sirvan realmente de intermediación para a colocación. Consideramos que a administración local non debe de ter a misión de funcionar como unha axencia de colocación, non lle corresponde. E, de feito, sorpréndenos, eu estive mirando a página web do Concello, e mirei as páxinas web de outros concellos, e así como nas páxinas web de outros concellos, no apartado de emprego, pois hai información sobre ofertas públicas de emprego, sobre cursos, etc. No apartado de emprego deste Concello ven simplemente unha descripción do que se denomina aquí a Axencia de Emprego e Desenvolvemento Local, en que, entre un apartado que se denomina funcións, ven a de asesoramento a emprendedores, proxectos de formación e creación de emprego, onde figuran programas de cooperación, obradoiros de emprego, cursos de formación e bolsas de emprego. E no apartado de bolsas de emprego di recepción de currículos e tramitación dos mesmos ante posibles ofertas, posta en marcha de bolsas para cubrir necesidades temporais de contratación dos servizos municipais en colaboración con os distintos departamentos do Concello. A mí me parece que un departamento dun Concello non debe servir para recibir currículums e tramitalos, porque iso dá lugar, a moi malos pensamentos. Consideramos que sí, que esta Axencia de Desenvolvemento Local ten unha función moi importante nun Concello, pero consideramos que esa función debe de ser precisamente, en todo caso, a de informar, a de formar e a de asesorar non solamente os demandantes de emprego, senón a todas aquelas persoas que estén interesadas en mellorar, sin ser demandantes de emprego, en mellorar a súa formación. Nós vimos por aí, por exemplo, o Concello de Arteixo sí conta con unha bolsa de emprego deste tipo, pero claro, en colaboración co Polígono Industrial, que é o Polígono Industrial de Arteixo, estamos falando de palabras maiores. Entón, se trata de unha cooperación entre un ente público que é o Concello e un ente privado que conxuntamente constituíron un departamento de promoción económica. A nós nos parece que para un Concello como o da Pobra, no que por outra parte o Goberno Municipal constantemente neste pleno ten manifestado que precisamente este apartado, este Departamento de Desenvolvemento Local non dá abasto co traballo que ten, incrementarlo co mantemento dun sistema de colocación, non? Porque aquí di nesta proposta de ordenanza que actuaría como intermediario e se encargaría de trasladar os currículos e a información ás empresas nun prazo menor a 4 días. O proceso de xestión de oferta dende a recepción da mesma ata envío do listado de persoas candidatas non será superior a 4 días. A nós nos parece que é un exceso de traballo que non lle corresponde a ese departamento, que ese departamento nas condicións nas que estamos actualmente non pode asumir
E, sin embargo, hai outras posibilidades que nos parecen máis acaídas e que nos parecen moito máis operativas e que sí corresponden ao que debe de ser o traballo dunha xencia de desenvolvemento local, como, por exemplo, no Concello de Porto do Son, que é aquí ao lado, e que, bueno, está gobernado polo PP, por lo tanto non se nos pode pasar de ningún tipo de influencias. Ten un blog que se chama Emprego Porto do Son, un blog estupendo onde o persoal encargado de desenvolvemento local ten varios apartados, un de axudas e subvencións, outros de enlaces de interese, outro de formación, outras de oferta de emprego público e por parte de empresas privadas, e logo recursos con enlaces a outras páxinas web onde se pode topar información deste tipo. A nós nos parece que iso é o máis acaído, é dicir, unha ferramenta que ofreza información aos demandantes de emprego daquelas ofertas que hai na comarca, tanto públicas como privadas, dos cursos de formación que se están desenvolvendo ou se van desenvolver, tanto públicos como privados, e que con iso é suficiente, é o que pode ser asumible por un concello como da Pobra do Caramiñal, e non nos parece necesario para nada a creación desta bolsa de emprego, e, por lo tanto, imos votar en contra. Polo Partido Popular. Bueno, primero gracias a... Por lo menos reconocemos que el Partido Popular hace algo bueno a algún sitio. Creo que coincidimos en que es importante cualquier tipo de ayuda, instrumento y herramienta que sirva para solventar la colocación de cualquier persona, conseguir unificar tanto la demanda como la oferta a nivel laboral para que esto sirva de palanca de crecimiento, de desarrollo económico. Pero también coincidimos con el BNA en el que creo que nos estamos haciendo una labor que hoy están haciendo otro tipo de instrumentos y organismos, tanto a nivel autonómico como estatal, y que lo que supone es un trabajo administrativo mayor para nuestro concello, que no, ojalá, del resultado que todos creo que queremos que dé, pero que tenemos muchas dudas de que realmente lo consiga. Nosotros realmente vamos a abstenernos al respecto y ver realmente cómo evoluciona esto. Es una propuesta suya. Yo, sinceramente, creo que ojalá acierte y ojalá consigamos colocar a alguien. Creo que eso ya se está haciendo a nivel local desde la gestión de administración laboral, pero bueno, no vemos la necesidad de hacer la bolsa, pero bueno, tampoco no vamos a poner ninguna pega que realmente conseguir al menos generar algún puesto de trabajo que se concrete y resolver la situación de alguien que realmente tenga una necesidad tanto a nivel de demanda como de solicitud. O Goberno. Bueno, a realidade é que moitas empresas moitas veces chaman aos axentes de desenvolvemento local en busca de currículums ou aos concellos, a administración do concello, non aos políticos, certo? Algúns políticos, sí, pero de aquí do que estamos falando da administración e dos técnicos, que normalmente reciben a xente que está demandando emprego e que pasa por allí e que lle deixa esos currículos. O que queremos é organizar todo iso e, de feito, facer unha ordenanza onde todo o mundo saiba o que ten que facer. Antes comentaba a concelleira do BNG, en Porto do Son, cando chamas e hai persoas que o saben porque chaman directamente a través da súa empresa aos concellos, por exemplo, de veciños, incluído Porto do Son, e o que fai o Concello de Porto do Son é mandarlle os currículos que ten ali da xente empadronada no seu concello. Do que estamos falando é de axudar a xente do noso concello empadronados no noso concello, pois a intermediar no sentido de facilitar, porque sabemos que hai moitas empresas ubicadas no Concello da Pobra que buscan, pois, dentro do Concello da Pobra, pois, xente que encaixe en perfiles determinados e buscan uns medios técnicos nas oficinas onde as persoas que teñen determinados perfiles deixan os seus currículos, pois, ese perfil. Por outro lado, nos prevendo precisamente o tema do noso axente de desenvolvemento local, que ademais estamos organizando o traballo de maneira que cerca carga de traballo que estaba facendo sea
sea traspasada a outros funcionarios para liberarlle de cargas que non teñen realmente que ver coa súa labor como persoa que debe desenvolver a economía local, pois liberar desa carga para poder realmente adicarse a estas cousas que creemos que debe facer. Pero, ademais, estamos demandando un orientador laboral que esperamos pois poder contar con ele este ano para que pois sea un apoio importante nestas e outras tarefas que son básicas para moitas persoas que demandan emprego no noso concello. É unha lástima que outra vez o PP e o BNG decidan pois non apoiar unha proposta que creemos é moi importante para a xente, sobre todo a xente nova deste concello. Por Partido Socialista. Bueno, pois sí que sirva de precedente, só vai nos a apoiar. Pois moitas gracias. Bueno, non quero dicir que ao que decía Cristina tamén tiña toda a razón do mundo, pero eu vou dar un voto de confianza, espero que funcione, porque senón xa non confío máis, Moitas gracias. Por BNG, non máis. Partido Popular. Votos a favor, entonces, desta aprobación inicial. Votos en contra. Abstencións. Pasamos ao punto número 7, que é un recoñecemento extrajudicial de decreto. Ten a palabra a Concelleiro de Facenda. Unha proposta de recoñecemento extrajudicial de crédito en valor de 103.939,71 euros que para facernos cargo de facturas e nóminas que non entraron pois por distintos motivos non poderon ser executadas co orzamento de 2016. Supoño que terei logo oportunidade de ir explicando pois as dúbidas que xurdan no debate. Ten a palabra por Partido Socialista. Eu simplemente, xa sei que todos tendes o informe de intervención, pero bueno, vou ler unhas líneas que están nel. Insiste que a perspectiva a existencia de crédito orzamentario con anterioridade para poder gastar e que se evite esta situación no futuro, non? É preciso que polos órganos gestores do gasto se adoten as medidas que permitan verificar a existencia de crédito orzamentario suficiente con carácter previo á realización do gasto, de xeito que o volumen de gasto se limita ás posibilidades orzamentarias. Despois, sigue insistindo que non sei por que non se fai, a omisión do procedimento establecido pola normativa reguladora dos contratos públicos, como sucede en relación coas facturas emitidas por gas natural e universal prevención e salud. Tales prestacións resultan encadrables nas categorías de contrato administrativo de servicios, sin que conste a tramitación do correspondente expediente de licitación a pesar de se tratar de supostos que exceden ampliamente o límite do contrato menor. Non sei porque non se... porque a intervención insiste nestes puntos e non sei porque pasaron 2 anos e se sigue sin facer. Por BNG. Ben, o BNG sempre criticou este tipo de prácticas das aprobacións extrajudiciais de decreto, criticounas en mandatos anteriores e vainas seguir criticando neste mandato tamén. Non é a primeira vez que se trae unha proposta de recoñecemento extrajudicial de decreto. En propostas anteriores que viñeron desde o goberno municipal criticouse moito que esas facturas procedían de mandatos anteriores e de obras electoralistas por parte do partido que gobernaba anteriormente, que non foran executadas conforme aos orzamentos vixentes. E non obstante, chegamos ao ano 2016, xa non o ano 2015, senón o ano 2016, en que se aprobaron uns orzamentos propostos por Nos Pobra,
e nos encontramos con que temos 103.939,71 euros de un recoñecemento extrajudicial de crédito. Entre as facturas que figuran aí, hai nóminas e Seguridade Social, segundo se nos dixo, para pagar a monitores de tempo libre e a técnica de turismo. Esas nóminas e esa Seguridade Social debería de estar orzamentada. Hai, por exemplo, premios dun concurso de pintura rápida, o primeiro premio 500 euros, ni máis ni menos. Se non estaba orzamentado, quero dicir, se se vai facer un concurso dese tipo, debería estar orzamentado, e se non está orzamentado, pois non se debe facer. Hai que axustarse aos orzamentos, e logo, desde logo, para nós o fundamental é este reparo que pon a intervención no referido precisamente a que estas facturas de determinadas empresas que aparecen tamén, algunha delas aquí neste recoñecemento extrajudicial de crédito, correspondelle ser contratadas mediante expediente de licitación. Concretamente, no caso de Gas Natural Unión Fenosa, desde logo o BNG presentou en mandatos anteriores iniciativas, mocións relacionadas co aforro enerxético, co facer auditorías enerxéticas, etcétera, etcétera. Tamén neste mandato falamos en varias ocasións da cuestión enerxética e nos parece que este goberno municipal debería, dunha vez por todas, xa levamos 2 anos de mandato, sacar a concurso, sacar a licitación estas facturas, porque non nos cabe na cabeza, entre outras cousas, primeiro, porque non é legal non sacalas, e segundo, porque seguramente, se se sacasen, se produciría un aforro no gasto de electricidade, non sei se moi importante, pero desde logo seguro que aforro habería. Polo tanto, para nós, esta é unha práctica que non se debe utilizar. Efectivamente, logo no medio hai facturas de proveedores do Concello aos que se deben cartos e que será moi importante para eles poder cobrar estas facturas. Efectivamente, sempre hai algún gasto que non é predicible e que pode ser necesario aprobalo desta maneira, pero nesta relación aquí hai moitas cousas que non poden ser obxecto dun recoñecemento, na nosa opinión, non poden ser obxecto dun recoñecemento extrajudicial de crédito. É unha práctica que para nós é rexeitable, é unha práctica que hai que evitar. Nos encontramos con que neste mandato se están utilizando as mesmas mañas en case todos os aspectos que se utilizaban en mandatos anteriores e que se as criticamos en mandatos anteriores seguiremos criticándoas neste e desde logo esperamos que non se volva a repetir non un recoñecemento extrajudicial de crédito, que insisto, hai momentos en que hai que facer fronte a gastos que son inevitables e que ao mellor non se poden facer de outra maneira, pero moitos gastos que aparecen aquí, non, desde logo que non. Polo Partido Popular? Polo Goberno? Bueno, vou empezar polo tema das nóminas, non? Primeiro están pagadas, non? Están pendientes de adecuadas dentro do orzamento, pero sempre están pagadas. O que pasou, e me gusta explicarlo, é que as monitoras de tempo libre hasta ahora se contrataban a través dunha empresa, cando se fan os orzamentos, non se tuvo en conta que por primeira vez neste Concello foron contratadas directamente polo Concello, o que supuso, por certo, un gran beneficio para todas elas, porque tiveron unhas condicións laborais moitísimo mellor, digo elas porque eran de administración. Debido a eso, aínda que si houve ingresos por parte para ese servizo, porque non quero tampouco que quede a sensación de que se gastou os cartos que non había, aínda que houve ingresos dese servicio, tanto polo que pagan as familias para que ese servizo sea prestado, como porque se conseguiu unha subvención importante, bueno, máis ou menos importante, de 12.000 euros, para que se poida dar ese servicio, nos orzamentos non aparecen na mesma partida. Debido ao feito de que, por
motivos, que xa falamos aquí moitas veces, non tiñamos a todo o personal de intervención, xa que tiñamos unha persoa acumulada que non podía estar todas as horas necesarias e que en vez de asumir un traballo de 27 horas e media, viña 2 tardes a semana e isto pasou durante moitos meses, non deu tempo a poder ou non se pudo facer as transferencias que se podían ter feito, porque eran unhas transferencias que o mesmo alcalde podía facer directamente e isto xa non aparecería aquí, porque no capítulo de personal hai cartos, non? Entonces, primeiro, saber todos que non é un problema de liquidez no Concello, xa que aún de xaneiro estábamos en torno aos 500.000 euros, pois o que nas contas do noso Concello. Antes de nada, deixar claro que non é un problema de liquidez, sino un problema de falta aí de previsión e non ter contado ese cambio que era importante, que os gastos das obradoiros de conciliación xa non iban como un servicio prestado por unha empresa, senón iban directamente persoal, que, bueno, é unha cantidade. Outra cousa é a técnica de turismo que se contratou, tamén vamos a ter unha subvención que chega pois para tamén, é dicir, non en ningún momento son cartos que van a ser de menos ou que van vir de menos as arcas do Concello, ainda que é un servicio moi importante que debemos permitírnoslo, xa que somos un Concello de interese turístico, pero por outro lado tamén pois optamos unha subvención como a técnica de turismo estuvo ao mesmo tempo no museo e na oficina, porque temos unha oficina no museo, pois vamos a compensar eses cartos con esa subvención que é. Primeiro, deixar claro a toda a ciudadanía, desde logo a toda a corporación, que non é un problema de liquidez, sino de axustar ben o presuposto, non? E de haber previsto, pois, precisamente este tema en persoal, que son uns 32.000 euros que, entonces, digamos que os estaríamos compensados de outro xeito. Con respecto ao resto, tamén comentamos xa na comisión informativa que hai 20.000 euros que teñen que ver con facturas da auga, debido a que no ano anterior pois houve un recoñecemento extrajudicial nesta partida de facturas de anos anteriores. Claro, había unha previsión dun gasto en auga que se especifica máis ou menos todos os anos nunha cuantía determinada e, claro, subiu moito e non estaba previsto. Polo tanto, aí tamén hai un desfase, pero no que é pois no que é o presuposto. Insisto, non unha falta de liquidez. E logo hai algunha factura que tamén, pois, aínda que estaba dentro presupostada no orzamento, pois no capítulo de inversións, pois por error, pois o Servicio de Intervención nese momento non a contabilizou e quedou fora sin pagar cando realmente podía ter sido pagada. Pequenos erros. Logo, sí, é certo que en algunha cousa pois non nos chegou a partida. Eso non significa que non houbera cartos noutras partidas que se puderan ter transferido. A verdade é que pois hai, creo que, unha actividade de cultura de 1.850 euros que tiñamos previsto que estaba de feito no orzamento, pero que logo por desaxustes noutros se gastou e quedou fora de contabilidade. Pero, bueno, con isto que quero decir, e me gustaría que quede claro, é que a liquidez do Concello, o Concello non ten problemas de liquidez, que aquí hai unha serie de facturas que non se puderon, quedaron fora das partidas no que é o orzamento e por motivos técnicos non se puderon facer as transferencias. Como decía antes a concelleira do BNG, sempre hai gastos que por motivos varios non quedan ben contabilizados. Pero a maioría destes cartos realmente veñen, digamos, os ingresos veñen por outras partidas de ingresos, como comentaba antes, por exemplo, no caso das nóminas. Acordo socialista. Decir que hai liquidez no Concello, pero todas hai malas prácticas. Por allá. Ben, aquí ninguén discutiu a cuestión da liquidez.
A explicación, a verdade, é que non sei ao resto, pero porque xa tiña mirados e tiña consultado co interventor, pero desde logo a explicación non aclara gran cousa. Efectivamente, é unha mala práctica. Os orzamentos é unha cuestión, os orzamentos e a liquidación dos orzamentos é unha cuestión que evidentemente teñen que facer os técnicos, pero eses técnicos teñen que estar supervisados, quero dicir, ten que haber unha acción política por encima desa acción técnica. E a acción política consiste en supervisar que nos orzamentos vayan todas as cantidades que se necesitan, que se van a necesitar para as distintas actuacións e cadrar ben esas cousas. E logo, por outra parte, está a cuestión a que non se fixo referencia aquí, que son os contratos maiores que hai que licitalos. E, polo tanto, o que non pode ser é que reiteradamente veñan a pleno facturas de empresas que sabemos que deberían ser licitadas e non están licitadas. Entón, quero dicir, a parte das malas prácticas que efectivamente habías e sigas sabendo, tamén están outras obrigacións por parte do goberno municipal que é aplicar a legislación e cando se trata de contratos maiores onde hai liberalización do servizo, pois aplicar. Bien, nada, solo después de las explicaciones del equipo de gobierno, creo que darles la bienvenida a la realidad. Aquello que criticaban antes eran conscientes de que muchas veces la realidad supera lo que uno desea y los presupuestos, que no deja de ser un instrumento de regulador del día a día económico, al final a veces hay que hacer ajustes. Nosotros no tenemos ningún reparo en el sentido del reconocimiento extrajudicial, porque es algo hasta cierto punto normal en todas las administraciones, porque siempre surgen imprevistos que no tienes consignación, por un lado que puedes no tener consignación presupuestaria y por otro lado que hoy la consignación se acabó por problemas administrativos que surgen continuamente. Pero sí que, sobre todo, destacar que eso, bienvenidos a la realidad. No tenemos nada que, oye, creo que las cosas hay que mejorarlas, entendemos que los presupuestos tienen que ajustarse más a la realidad, pero somos conscientes de la realidad, porque lo hemos sido siempre. Equipo de gobierno sabemos lo que hay y creo que lo que se demuestra es la postura de otros cuando criticaban algo que hoy tienen que recurrir a ellos porque el día a día muchas veces es imposible preverlo. Bueno, desde logo, nós tamén creemos que temos que mellorar nese sentido, porque nós creemos que a recoñecemento dos extrajudiciais sempre hai que facelos na menor cantidade posible. Esperamos, e queremos, ademais, é o noso objetivo, pois mellorar nese sentido e que o ano pasado, o próximo ano sea moito menor. Pero sí quero recordar que o ano pasado recoñecimos 252.000 euros en recoñecemento extrajudicial e que o superávit era de 9.000 euros e o remanente era de 165.000 euros. Neste caso, estamos asumindo 103.000 euros, que é menos da metade do ano pasado, pero adiantolles que o superávit será de 800.000 euros a ronda, estimamos esa cantidade, e o remanente de 900.000. Por lo tanto, creo que tempo porá de manifesto que os nosos esforzos en canto a contabilidade do Concello son enormes e intentamos, desde logo, non ter esas mañas das que dunha maneira tan despectiva se falara aquí hai un momento. Desde logo, intentamos ser o máis transparentes posibles e levar as contas co maior dos rigores. Recoñecemos que a cantidade é maior un recoñecemento que a que nos desexaríamos e que vamos facer todo o posible para que o ano próximo sexa o menor posible. Ainda que é certo que é moi difícil axustar, como decía o voceiro do PP, pois totalmente os orzamentos, porque sempre hai cousas que se van a escapar. Tanto os técnicos, evidentemente, menos os técnicos e máis os políticos. Pero ese é o noso objetivo, desde logo. Ben, procedemos entonces a votación do recoñecemento extrajudicial decreto. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é a aprobación do prezo público por realización de rutas turísticas en Beleiro. Ten a palabra a Concellería de Turismo. Bueno,
si isto tamén o comentamos xa na comisión informativa, nos desde o goberno creemos que é imprescindible ter unha oferta turística de unha actividade ou de actividades relacionadas co mar. Consideramos que, ademais, que tenga que ser unha actividade estable, de maneira que tanto a xente da comarca, da Pobra, desde logo, como calquera que queira visitarnos, saiba que hai actividades que pode facer porque se programan e se ofertan con, regularmente, non? É por iso que intentamos buscar empresas que tiveran esa posibilidade. É difícil, entonces ao final optamos por buscar unha empresa que nos ofertara noso servicio. Arousa Náutica é a empresa coa que contactamos e o que fixemos foi intentar chegar a un acordo que, se aproban estes pretos públicos, pois levaremos a cabo para que para poder ofertar as fines de semana, sábado e domingo, dos 3 últimos fin de semana de xullo e os 3 primeiros de agosto, 6 viaxes diarios, sábado e domingo, enténdese, en veleiro na ría, pola ría, non? Hacia a metade da ría, máis ou menos. Recorrido 1 hora, hora e cuarto, e os prezos establecidos serían de 12 euros para adulto e 8 euros para nenos. Obxectivo é intentar mover este sector. Non é o noso obxectivo que o Concello se adique a ofertar este tipo de actividades, sino un pouco demostrar que pode funcionar para que o propio sector empece a irse a este lado da ría e, en concreto, o noso Concello, e empece a ver máis oferta neste tipo de actividades. O Partido Socialista. Eu me pregunto se falaron con xente do povo que ten veleiros, que tamén pode facer unha empresa. Porque un veleiro que leve 10 persoas non é Juan Sebastián Elcano, é un veleiro moi normal. Eso por un lado. Según os que navegan a vela, a min dime que 1 hora leva de atracar e desatracar e chegar a Cabío. O sea, porque é media hora para chegar a Cabío e media hora para volver. Entonces, estamos falando que unha familia, por exemplo, non? Con 2 adultos e 2 rapaces, por 1 hora de ir a Cabío desde o Pantalán, leva 40 euros. O sea, como título a ordenanza está moi ben. Precios públicos para rutas turísticas en veleiro. Claro, rutas turísticas, se estuvamos falando dunha ruta turística importante, pero estamos falando de chegar a Cabío desde o Pantalán. Porque a mí o que me din os que andan á vela, cando van calmadas, ao mellor hai un fin de semana que hai unha calmada que van a motor, a vela, que é o que fan. Porque isto aquí non está previsto, anulan o viaxe, que é o que fan. Aquí, a nós non se nos di nada. Eu, a ver, non lle vexo... Está ben, se fora unha ruta turística en veleiro, pois ao mellor máis longa, pero dunha hora, a min dime que para chegar a Cabío, a min parece un exceso, o sea, non vas en veleiro, que queira disfrutar do veleiro é un casi nada, nin se entera, para ir a Cabío, pois pareceme caro. Para chegar a Cabío do Pantalán pareceme caro. Porque eles é o que me din, dependendo do vento, claro. Pasarás un pouco de Cabío ou non chegarás a Cabío, depende como soplo o vento nese fin de semana. Obrigado. Sí. Boa noite. Ben, o BNG vai votar favorablemente a esta proposta. Isto era unha alternativa turística que o BNG leva presentando no seu programa electoral desde fai xa bastantes anos e, por tanto, estamos de acordo con que no Concello se oferte este tipo de actividades. Hai un informe de intervención valorando favorablemente, non poniendo ningún tipo de reparo a esta tasa,
a variación de precios, de custes e demais, evidentemente, despois a realidade dirá se é axustável ou non, e eu entendo que como prezo público se poderá axustar cada vez que anualmente veña os prezos públicos a aprobar a corporación e, por lo tanto, se vemos que no primeiro ano non funciona así, hai que axustar, pois se poderá axustar, por lo tanto, non temos o problema e vamos votar favorablemente. Muchas gracias, Partido Popular. Bien, yo creo que es importante buscar nuevas actividades que puedan fomentar tanto el conocimiento de nuestro entorno como el turismo en su globalidad, pero sí que creo que, así como la actividad puede ser interesante, creo que hay un problema. Es una actividad que no se puede programar. Probablemente el viento va a ser el que sea cada día y el recorrido va a ser muy peculiar, con lo que yo creo que, coincidiendo en el objetivo de fomentar el turismo y traer este tipo de actividad que en otras zonas funciona, creo que el error o no sé si el error, no sé qué significa lo de error, pero sí que creo que el criterio de selección de la actividad quizás no será más adecuada. Evidentemente que creo que va a ser una actividad deficitaria porque no se van a conseguir los objetivos que se plantean en la propuesta y que tampoco no se puede criticar porque nunca se ha tenido un estudio determinado para ello. Pero bueno, creo que habría que ir por otra dinámica a nivel marítimo más que ella. Pero si lo que queremos es fomentarlo y probar, pues hombre, me parece bien, pero creo que también tenemos que ser responsables y consecuentes con el dinero que nos va a costar, y hay otro tipo de actividades deportivas o culturales en nuestro concello que se pueden desarrollar con ese dinero nuevo y que probablemente iba a tener una repercusión mucho más importante a nivel de uso y disfrute de ciudadanos y actividades. Bueno, disculparme primeiro por non o mellor terme explicado ben, é certo que van a motor e volven a vela, e van hacia toda a zona das bateas e explicarán todo o que é o proceso de mexillón. Esa é un pouco a proposta que nos fan. Ademais, non é a primeira vez, no 2015, creo que non foi o ano pasado non puderon, precisamente por iso contratamos na Semana de Mar, contratamos con esta empresa e pedimos que ofertara durante, creo que foron 2 fines de semana, pois a actividade, e a verdade é que encheu todos os días. Non tivo encheu todos os días. É certo que foron 2 fines de semana ou 3 días, non recordo moi ben. Foi unha proba que fixemos e a xente quedou encantada. O que pasa que, claro, moitas veces o turista, se pensamos na xente daqui que estamos máis afeitos ao mar, pero o turista tamén lle ten medo, según eles mesmos contan, os que traballan neste mundo e coa xente de fora. Pois lle ten certo respeto ao mar, entón tamén lle dá medo meterse 2 ou 3 horas neste tipo de embarcacións. Entón, eles consideran, porque se pudo facer unha oferta de menos viaxes, que non foran 6, se foran menos, non? Porque esa mesma pregunta que facía a voceira do PSOE non la facíamos nós, non? É tempo suficiente, parece pouco e tal, pois comenta que a xente, sobre todo a que non ten todavía moita relación co mar, pois lle pon respeto e con 1 hora e media lle parecía pois tempo suficiente. Entón, é unha proba, agradecemos pois o voto favorable do PP e o BNG e nada máis. Algo máis? Pasamos a votar. Votamos a proposta, todos a favor. Todos en contra. Abstencións. Pasamos ao seguinte punto de orden do día, que é a aprobación inicial da modificación das bases reguladoras da axuda de escolarización. Se les parece, podemos debatir o 9 e o 10 conjuntamente, porque a modificación é a mesma das 2 ordenanzas, e despois votamos por separado, se les parece. Están de acordo? Sí. Pois entonces ten a palabra o señor Concello de Servicios Sociais. Tenga a mano. Bueno, boas noites a todos e a todas. Bueno, pois nesta modificación das bases o que se ven a decir pois é un problema co que nos encontramos a miúdo a hora de executar tanto as axudas de escolarización como incluso as de emerxencia social, é que hai xente que ten algún tipo de deuda ca administración e por iso non pode poder disfrutar do pago das
das axudas que pode ser beneficiario, non? Nós, despois de velo e miralo, realmente creemos que é unha traba importante para unhas ordenanzas que van enfocadas a axudar, ni máis ni menos, a esas persoas que teñen menos recursos, non? De ser, en certa maneira, que estén pedindo unha subvención, por exemplo, para poder pagar un alquiler ou para poder ter luz e auga ou para poder comprar alimentos ou para que os rapaces teñan material escolar ou demais, que a vez esteamos exigindo que estén ao día de pagos, non? Cando están pedindo cousas como esas tan importantes. Entonces, o que se propón é cambiar ese párrafo nas distintas ordenanzas. Non quer decir que non teñan que pagar esas deudas, pero polo menos que a hora de pedir este tipo de subvencións tan específicas, pois que non contribúan negativamente para poder disfrutar delas, non? O Grupo Socialista. Sí, a ver, me parece ben, non teño nada que ver que os secas. O Daniel. Sí, efectivamente, é unha cuestión de sentido común, non? Se estamos falando dunhas axudas a familias con problemáticas socioeconómicas ou axudas de emerxencias sociales, estamos entendendo que son persoas con dificultades económicas e, por lo tanto, que teñen dificultades para facer determinado tipo de pagos, se parece que a eliminación deste requisito pois entra dentro do sentido común e, por tanto, perfectamente. Por o Partido Popular. Nada máis, entonces. Votamos primeiro o punto número 9, creo que é. Votos a favor. Para a unidade, votamos o punto número 10. Votos a favor. E vamos a realizar un pequeno descanso.